Esta era a casa donde vivía toda a familia. Ángel Matilde Miguélez naceu en Zamora, viña dunha familia de descendencia portuguesa e foi conserxe de Correos, e polo seu traballo viu a traballar a zona de Mor, Redondela, Vigo, e na parroquia de Sajamonde conoceu a Florentina, casáronse e compraron, bueno, viñeron a vivir para aquí e compraron aquí no lugar da Candoncia. Ángel marchou a América, estuvo en Norteamérica 2 ou 3 anos. Pouco tempo estuvo. Sí, dous anos. E cando viu, empezou a militar políticamente de forma activa no Partido Comunista, xunto con un veciño de aquí abaixo que se chamaba Aurelio Souto, o que asesinaron o día 12 de xulio de 1937, e Plácido Blanco. Eran 3 compañeiros comunistas, eles dedicábanse, bueno, Ángel leía moi ben, baixaba un bar que había, unha tenda bar que había preto da casa, dedicábase a ler a prensa. Nesta casa que vedes ao lado, vivía Méndez, Ricardo Méndez, que foi nese momento nomearon guardia cívico da zona. Eles sempre mantuveron moi boa relación, tanto a familia de Méndez como a familia de Tomás, como a familia de Ángel, mantuveron moi boa relación sempre. Vivían con unha convivencia pacífica, non tiñan ningún tipo de problema, e de feito os nenos, tanto Tomás como o fillo de Ricardo, mantuveron a súa amizade hasta o final dos días, non? Ricardo, hai que decir que sempre dixo que o seu pai foi nombrado guarda cívico e de feito lle chamaban moitas veces a atención porque el non cumplía co que lle decían. O que sí cumplía era o abuelo. O abuelo home férreo de dereitas, firme nas dereitas. O día que se levaron a Tomás para darlle unha paliza porque non encontraban o pai, invitou a Guardia Cívica que viña desde Pontevedra, que foi unha partida que se organizou en Pontevedra a finales do mes de decembro, para batir os campos de Redondela, Mos, Puentareas e os alrededores de fuxidos. O mandaba o comandante Pau e viña o tristemente famoso Lisquiben, o señor Lisquiben, viña acompañando con él. Creo que habían nombrado, non sei se brigada ou algo así, era darlle un título a un asesino, se lles daba moitos. E bueno, nesa época chegan 3 camións, non? Sí. Bueno, perdón, sí, que me perdían. Ángel era un militante comunista e facía labor, lóxicamente naquela época, no ano 31, facía público o seu a súa idea política e vivía en libertad despois das eleccións do 31, despois nas eleccións do 33, tamén pertenecía á comisión que organizaba, ou a organización que organizaba. E Ricardo recorda moito que el prácticamente lle ensinou a ler porque lles leía o periódico O Pueblo, non? Le chamabas así, non? Telmo Pueblo, o periódico daquel momento. E bueno, agora eu vou a deixar a Marga que os conte un pouquiño o que Tomás recordaba e o que Tomás, que foi o fillo, tiña 16 anos naquela época, recorda do momento en que chega esa partida que ven en busca de O Fresco e de o famoso e peligroso comunista Cataplín, Ángel Matilde Miguélez. Vale, pois agora eles lo explican, vale? Vale. Pouco podo explicar porque meu pai era moi novo cando pasou eso. Entonces el conta tamén os recuerdos que el tiña, que falamos 1000 veces, de que estaba perseguido, de que estaban continuamente buscando polos montes na casa mismo. Entonces, como non lograban cazalo, por decirlo así, pois intentaron depois de varias veces, a última vez foi eso, cando dixeron, bueno, pois eso, non o topamos,
vamos a encender a casa, que el ten que estar dentro. Incendiaron a casa con el dentro, efectivamente tiña un escondrijo que só sabía meu pai, según me conta el, morreu aí. E despois a miña abuela a levaron hacia Cuantareas, mataron a, según dicen, según me dixo meu pai, alá no Alto do Confurco, por aí. E pouco máis podo decir. Sempre vivín con esa cousa de pensar que non conocían meus abuelos, pero o que foi, que eran moi novos, ainda os dous, tanto un como o outro, e acabaron coa súa vida por as ideas que eles tiñan. El, sobre todo el. E pouco máis podo decir. É suficiente, ademais, dito aquí, no lugar de memoria. Eso é o máis importante. Vale, recordarvos un pouco que nese momento, cando chega ese destacamento formado pola Guardia Cívica e a Guardia Civil, chegan 3-4 camións á porta desta casa onde habitaban 6 meniños e un matrimonio, e que a única, o que sobre todo a xente de Mos, eu voume a dirixir ahora mismo a xente xoven de Mos, recordar que para que superan que aquí había un entobado, alguén tuvo que decirlo. Hai que buscar na memoria, e non solamente buscar o nome das víctimas, sino o nome dos asesinos. Vou-vos a lanzar 2 nomes: os cachorros do Ferreiro, vale? Algo que teredes que ir buscando. A comisión vai a poñer nas mans de calqueira que queira hurgar na memoria, sacarlle todo o xugo á memoria para que a memoria se conoza, para que a historia se conozca, porque un pueblo que non recorda a súa memoria, que non a coñece, está condenado a repetila. Os vou a lanzar 2 nomes: Enriqueta Alonso e os cachorros do Ferreiro. Vale? Enriqueta Alonso chama un día a Tomás e lle di: toma este paquete. O paquete tiña tabaco, un resto de mecha, un cacho de mecha e un periódico. E Tomás lle pregunta: isto pa que? Dallo a túa nai que la sabe pa que. Cando Tomás chega co paquete a casa, lle dá a seu pai, e seu pai, que estaba entobado, lle di: xa estamos descubertos. E iso por qué? Quédate co tabaco, e se che preguntan, di que fumas ti. Aí queda a cousa. Despois levan a Tomás, danlle unha paliza, levan no monte. É unha historia que iredes conocendo pouco a pouco, pero neste acto, que van a ser cortiño, porque temos a presentación do libro de Carlos, e despois o faladoiro que teremos despois para presentar o proxecto, pero é interesante que vos quededes sobre todo con esos nombres: os cachorros do Ferreiro. Información. Na presentación do libro do proxecto do libro que vamos a facer, hai moito tema donde buscar, pero ahora mesmo non está recollido. Despois Telmo podeche recomendar unha serie de libros que xa teñen algunha información sobre a historia do cataplín e tal. E o ano que ven esperemos que o libro este feito e que coñezades pois a historia máis en profundidade. Pero é importante iso, denunciar, recordar os lugares da memoria, levantar os lugares da memoria, recorrelos, que a xente xoven os conozca, que nas escolas fagades a labor de ensinar, verdad? É importante. Estás falando dos delatores. Sí. O que hai que tamén poñer quen motivou a delación. Porque os delatores non empezaron porque lle pareceu ben. Non. Despois do golpe, hubo pois o sistema de localizar mestres ou todos aqueles funcionarios que estaban pois involucrados en política. E despois entonces viu a delación e dicían: no es buen español aquel que no delata a un delincuente comunista ou tal e tal. Entonces iso foi tan elevado, que, a xente empezou, uns máis aficionados que outro, porque aquí viñeron
coño, aquele mestre... O medo, foi quitan o medo. non solo medo. Desmontaron a sociedade, romperon o equilibrio. Aquele médico, coño, que clientela ten? Eu tamén son médico, quito-me aquel ali, iso ocurriu en Vigo con este, que asesinaran ali en Cabral, non me acordo o nombre, Eugenio Arbones, que quedou collendo, hasta se lle quedou co coche, lombardero, que despois tiña unha fama, coño, lombardero tremendo. Bueno, pois, desos casos hubo uso, coño, aquel traballa ali, mira, no, é caminero, joder, pero eu caminero tamén podo ser eu, aquel tal, fora. Entonces, Sí, por envidia. O sea que a mezquindade humana, Sí. forzada por aqueles que xa colleran o poder, o sea, motivaron a delación. Entonces, os delatores, pois eran máis ou menos xente interesada en vengarse daquel. Pero non o faría se non houbera desde arriba ese tiro hacia aí. Bueno, foi tanta a delación que tuveron que frenar. Iso está recollido no libro de Lucio Martínez Pereda, un historiador de Vigo, que está profesor en Valladares. Non me acordo o título exactamente, un título un pouco largo, pero aí está todo isto como se viu funcionando, como se viu acarreando. Con respecto a buscar primeiro mestres e tal, pois había en cada provincia un grupo onde a partir do tal gobernador, no? E despois había pois unha serie de unha especie de telaraña na que participou, que a min pareceume moi mal, o ano pasado, José Vilgueira Valverde. José Vilgueira Valverde foi un torturador dos seus compañeiros profesores e ademais no mes de decembro do 36 el e máis un coengo chamado Antonio García Conde foron os que expurgaron todas as bibliotecas. Bueno, pois ese tío despois estuvo sempre, foi alcalde, foi jefe local do movimento, polo tanto, e o ano pasado foi premiado, o outro ano, foi o ilustre home do 17 de maio, non? Entón, esta telaraña estaba que nos concellos quen buscaba era o cura da parroquia, a Guardia Civil e o alcalde. Entón, aí tiñamos tres sitios. O alcalde traballaba na taberna, aquí, alá, preguntaba o cura, os confesionarios, foi unha fonte de información extraordinaria. Sí. E os alcaldes, pois claro, como os alcaldes tiñanse que dar, pasaba todo o mundo por ali, polo alcalde de barrio, porque eu sufrino, para un certificado de calquer cousa o alcalde de barrio, e senón a Guardia Civil, e cousas dese tipo, a sociedade quedou tan controlada con esa telaraña que aí fixeron o que quixeron. Quero dicir que esas miserias humanas de chivaratar e tal, teñen tamén alguén, os que estaban por arriba, en diferentes estamentos, pero claro, o estamento principal eran os do golpe, pero todos estes que se rodearon, como Luis Quibén, como este outro, pirámide. Despois, co tempo, pasaron a ser o que decía Monroy, pasaron a ser demócratas a toda a vida, e xa se esqueceu todo. Era eso, quería decir. Vale, pois eu vou a leros simplemente unha publicación que di así, publicouse o 22 de marzo, do ano 2008, é unha reseña que se fai e despois, bueno, pues despois a comisión buscou nos arquivos do Diario de Pontevedra para encontrar a reseña e di así. Ademais, bueno, refírese a Lisquibén como personaxe e hai un apartado que di: a función desta partida é batir, capturar y hacer labor de limpieza en los montes y aldeas del Ayuntamiento de Redondela, Mos, Porriño, Puentareas, Mondariz, Pazos de Borbén, por merodear allí partidas armadas de fugitivos que cometían robos, unas de las cuales capitaneaba el Manuel González Fresco y la otra el conocido comunista de Mos, apodado Cataplín. Y el artículo dice así: se confirmó la muerte del Fresco. Ha regresado la columna que saliera de persecución de los fugitivos. Hace unos días salió de esta capital una columna integrada por las fuerzas de la Guardia Civil y Asalto, mandada por el capitán de Asalto, don Bernardo Pou. Es que la letra es borrosísima. Y con el alférez Víctor Lisquibén.
El grosor de esta columna era capturar y hacer labor de limpieza. Dice, se ha dado muerte al fresco y ha muerto el cataplín quemado en su propia casa. Bueno, continúa así, deseándole, bueno, dándole la enhorabuena a todos los que participaron en la partida y agradeciendo que la limpieza y la labor tan fantástica que habían hecho. Junto con estas dos personas, en esa batida cayeron 30. ¿Vale? Además de la muerte del fresco y del cataplín, causaron unas 20 bajas y alrededor de 30 detenciones. ¿Vale? Dicen 20, realmente creo que fueron 32, entre ellas Florentina Fernández, que su partida de nacimiento es del día 2 de enero de 1937, unos días después. Su partida de defunción es del 2 de enero de 1937, en Budiño, concretamente, o sea que unos días después, 2 o 3 días después, en Budiño. Lo más curioso es que su partida de defunción dice que muere en un enfrentamiento con las fuerzas del ejército. Curiosamente, una mujer embarazada que deja hijos sale de casa para enfrentarse con el ejército. Bueno, los asesinados decían hemorragia masiva. Naturalmente, se estaba aspirado a tiros, hemorragia masiva. Bueno, pues si os parece bien, yo dándole las gracias y recordando a la figura de Tomás y lamentando mucho que la pena que le quedó a Tomás de no poder volver a esta casa, porque él conocía perfectamente dónde su padre le había mandado enterrar la bandera, sus banderas y sus libros. Nunca pudo llegar a recuperarlas. Dice que se murió con 2 penas. Esa y ver a su hermana, que estaba en Canarias, una niña con 16 meses, que se le entregó a criar a una familia cercana a Falange. ¿Vale? Y nunca más la vio, claro. Sí, la vio algunas otras veces, pero bueno. Él se murió con la pena de que su hermana no estuviera. No estuviera y no, claro, tuvieron muy poca relación, porque ella venía, a lo mejor a cabo de, yo que sé, 3 años, 4 años, venía por aquí, pero cuando era más joven. La crianza. Y claro, es que no vivió para nada con ella, y él eso sí le dolió. Bueno, pues si os parece, señalamos como lugar de la memoria con un clavel blanco y uno rojo este sitio y nos vamos a la presentación del libro de Carlos. ¿Vale? Cumpliuse, tenemos que eliminar a todos los que no piensen como nosotros. Sí. Ahí encima de la pedra este, ¿no? Sí, porque para no puedes entrar. Te acompaña Marga. Ten cuidadito. Espera, Marga. Espera, Marga. Espera que hay ahí. Engancha. Deja chaqueta. Bueno, despois tamén vedes aí, o aquí detrás, ese coto que se ve aí, é o coto das 7 paredes da Serra do Calleiro. Do outro lado da serra está Ponteareas. Esa era a vía de comunicación, sobre todo que tiña a partida do Fresco. Ese era o monte onde estaban atoubados. Xa se miran varias covas desde aquí, varios penedos donde eles deberían de estar atoubados. Tomás decía que se acordaba perfectamente do sitio onde lle iba a deixar a comida ao pai. Foi unha pena non no seu momento, el xa, a mí cando me contou, pois xa era moi maior, xa non estaba como para ir a andar ao monte, pero foi unha pena pois non sinalar ese sitio tamén. Gravalo. E bueno, pois aí aquí mirades o monte, pero aí arriba hai unha esplanada, unha chaira bastante amplia, e hai varios cotos, aínda que aquí só se ve un. Pero bueno, iso foi o refuxo deses 30 tantos homes que capturaron nese día e dos que quedaron, porque non nos capturaron a todos. Logo quedou o teu abuelo, Aurelio, o Acuña, os irmáns Guillén e outros máis que... Ahora hai outro tema ao respecto, que o Fresco pois tiña finca aquela ali en Pontareas, en Areas, todas esas incautacións son de un volumen de cartos en España tremendo. O tema que hai hoxe que, bueno, as fosas e tal,
é que en realidad frena hoxe é devolver todo iso. Hombre. Por qué? Nacións Unidas ainda ahora acaba, hai 15 días, de recordarlle ao goberno español que está fora de lugar, que o tema de memoria ten que resolver, o franquismo tense que acabar, é un capítulo a cerrar, porque senón sempre estamos co mismo lío. Entonces, este tema é que dicían, outras voces dicían, es que si eso se hace, Hay que devolver lo que van a se robó. empezar son los hijos de los que perdieron el capital a reclamarlo. Claro. Hombre. Claro, Tenéis algo, perdón que te interrumpa, Telma, tenéis algo tan cercano de lo que está hablando Telmo, que la familia de Tomás no se asentaron las partidas de defunciones, por lo tanto los 6 niños que quedaron no pudieron reclamar su herencia. Nada. Es más, esta casa se vendió años después, como no había partidas de defunción, se vendió poco después y bueno, se dice que por caridad. Alguno le compró la casa por caridad o se le compró el terreno por caridad, pero la caridad este terreno Hombre, era era muy importante goloso. y la vega era muy golosa. Pero no hubo interés en asentar las partidas de defunción. De hecho, los restos de Ángel se escondieron, se enterraron de noche en el cementerio de San Antoniño, creo que se llama, es el que está aquí de abajo, el Louredo. Entrando justo en el cementerio, en la parte del fondo, ahora hay una parte nueva. Imos a pasar ahora por ahí. Vale, pues allí se enterraron en una de las latas de gasoil con las que le plantaron, de gasolina. Con las Porque que le lograron plantaron fuego a la recuperar casa. los osos de él. Los vecinos, vamos a ver, Tomás siempre decía que su madre murió, que esa es una cosa muy curiosa. Él durante muchos años, él siempre decía, a culpa de morrer miña naya tuvo a ela, verdad? Si ela non hubiera chorado, si ela non hubiera chorado cando mataron a meu pai, nadie se hubiera enterado que tiñamos agochado. Entón, él decía, si miña nai non hubiera chorado, pero que ela quedaba viuda con 6 fillos, e cando chegou e mirou ardendo a súa casa, É semejante o dolor. que empezou a chamar é meu home, meu home, meu home, que me mataron, que me mataron. Esa foi a morte dela tamén. Esa foi a morte O dela. dolor Esos tan grande que veciños, sufriu. Supónse que os veciños, por caridade humana, para que nadie se enterara de que estaba ali, retiraron os huesos que quedaron calcinados de Ángel, o resto. e os enterraron de noite. Tomás recorda como donde lle contaron que os habían enterrado, porque coa paliza que lle habían dado, el perdeu o conocemento e cando despertou xa estaba en casa dunha veciña. Pero bueno, o importante é eso, que aún sabendo onde estaba, Non e sabendo podían. que había morto, nadie, ningún veciño, para que nos demos conta do terror que había, foi a testificar, non, este home morreu Está ali, morto, que os está enterrado huesos en están Brasil. aquí para que eles tuveran un papel, entonces facíanlle publicar, non tiñan cartos e tal. Entonces, eso era o que decía Telmo, apropiáronse Claro, pero das seus bienes e non. pero vamos a ver, hai máis. Botaron multas, o sea, mataban a un individuo, facíanlle un xuicio despois de morto e metíanlle unha multa. A familia tuña que pagala. Claro. Esto está implicado nesto todo Dios, o sea, é dicir, a Iglesia tamén. Todos os que traballaron con esclavos teñen que pagar. Bueno, pois está a Iglesia, está todo Cristo. En Coruña había unha pequena central eléctrica que decomisaron ya, entonces pasou ao que foi despois Unión Fenosa. Bueno, Unión Fenosa pois agora de gas natural. O sea, gas natural ten un capital que hai que recuperar. Pero na gas natural como exemplo, ¿no? Pero que está inzado. Cando foi da lei da memoria, da tristemente lei da memoria, ¿no? Que o equipo Niscor de Dereitos Humanos e 79 asociacións de España dicíamos que non se aprobara eso neses términos, o que fai é obviar todo eso. Entonces Jáuregui, que anduvo por toda España dicíndolle aos seus compañeiros, dicía, o esto o nada, es que si non se viene abajo España. Claro. Pero a cuestión é que a España non se viña abajo. Ven, se vais a España había deles. un acuerdo que a CIA manejou todo isto desde que terminou a Guerra Mundial, en que a xente de Franco estaba disposta a ter un cambio, o que non estaba disposta era perder todo o que tiña. Home. Eso está documentado, o sea, está documentado, estará documentado. Pero eso é o que evita que se condene o franquismo, porque se se condena o franquismo e se reconocen as vítimas, Hai que devolver hai que iso anular novo. os xuicios sumarios e abres o melón. E non se Ese é o pode abrir o problema. melón. O que pasa é que deso nadie fala, ¿no? Porque as fosas, non sei que, ou tal, distribúyese, pásase dun lado para outra pelota. Distraese a visión. O tema está aí. Eso, se se fixera daquela,
e se puxeran plazos para pagar cousas, pois en 30 ou 40 anos estaba máis que solucionado. Así, sempre é un capítulo pendiente.